boas tardes, boas noites. Vamos a presentar agora unha nova ecoidea de adega. Vamos a facer un xabrón líquido para botar na lavadora para facer a nosa colada. Necesitaremos para eso pois unha pastilla de xabón natural, auga e calor. Se che gusta este vídeo, compárteo cos teus contactos. Imos velo. Ben, como vedes, usaremos unha pastilla de xabón que non empregaremos toda. Para 3 litros de auga, que é a capacidade que ten a garrafa que aparece no vídeo, empregaremos 3/4 partes da pastilla. Logo, de trocear a pastilla o máximo posible, pois a disolveremos nesa cantidade de auga nunha pota que poñeremos ao lume. Canto máis troceedes a vosa pastilla de xabrón, pois antes se disolverá na auga e antes remataredes de facer este xabón ecolóxico. Incorporaremos o xabón troceado dentro da auga que temos ao lume. Remexeremos ata que se disolva completamente e non quede ningunha peza ou ningún grumo, ¿no?, de xabrón dentro da auga, non? É importante non levar completamente a ebullición a auga, ¿no?, que non ferva completamente, porque senón corremos o risco de que se faga moita espuma e se desborde, ¿no? Unha vez que a auga este suficientemente quente, sin que ferva, podemos apagar a cociña, tapar a pota e deixar que co calor que ten a auga, pois ao final se acabe disolvendo por si mesmo o xabrón, co cal pois tamén estamos aforrando, non? Enerxía que o calor da auga aínda vai a permanecer moito tempo. Ben, o que facemos é pois botar o contido da pota xa unha vez disolto nun vaso, pois, para facilitar tamén que o vertido dentro da garrafa sexa o máis doado posible, non? Para unha lavadora de aproximadamente 6 kg é suficiente con botar 200 ml aproximadamente deste xabón natural ecolóxico. Para aquelas manchas máis difíciles ou máis resistentes, se pode empregar este mesmo xabón só aplicando directamente sobre a mancha, ¿no? Pois imaginadevos un mantel de mesa que ten manchas de viño ou de café, pois podedes botar un pouco deste xabrón ou deste deterxente ecolóxico sobre a propia mancha, deixando actuar uns instantes e introducindo directamente despois na lavadora, non? Senón tamén o que se pode facer un prelavado nunha tina, non? Pois usando este mesmo xabón e aplicando sobre aquelas manchas máis difíciles, e o resultado é moi bon. Unha vez rematamos de encher a nosa garrafa, pois é convinte deixar que enfríe completamente
o noso xabrón antes de tapar esa garraza, e tamén é moi importante antes de empregala pois axitar o contido, vale, para que, bueno, pois se emulsione e podamos ter un xabrón líquido para poder botar na nosa lavadora. Espero que disfrutedes deste nova ecoidea de adega para estes días de cuarentena e vémonos nas seguintes. Un saúdo.